Dúas estresadas, sabedes que son Susana Seivane e Cristina Pato, non? Son dúas das gaiteiras máis coñecidas en toda Galicia. Pero sabedes quen foi a primeira gaiteira coñecida de Galicia? O seu nome era María Áurea Rodríguez Rodríguez. Naceu en novembro de 1897 e era maior de seis irmáns. E foi a primeira gaiteira galega da que se ten documentación. Sábese que comezou a tocar a gaita sobre os 10 anos. E tal a morte dos seus pais, monta un grupo de gaita, os Maravillas de Cartelle, con 4 dos seus irmáns. O nome do grupo débese á parroquia onde vivían, Muntián, en Cartelle. Durante os anos 20, tuveron mogollón de éxito en toda Galicia. E incluso, no 1929, teñen varias actuacións en Madrid. Alí é onde lle poñen o nome a Áurea de la Reina de la Gaita Gallega. E non só iso, en novembro dese mesmo ano tamén actúan en Argentina. Nos anos 30, o grupo desfaise. Sin embargo, Áurea Castora e Benigno forman un novo grupo coñecido como os Menores e emigran a Argentina. A partir de aquí, perdese toda a pista de Áurea. Do único que se sabe é que tocou en Venezuela en 1945. Non é ata 20 anos despois de darse a coñecer a Áurea cando se atopa outra muller gaiteira. Neste caso, no cuarteto, os Celtas de Maside, tamén de Ourense. E non digamos nada ata que apareceu o grupo Saudade, que foi o primeiro grupo composto só por gaiteiras mulleres. E ata aquí o vídeo da Reina da Gaita Galega e esperamos que aprendesedes moito.